A Garda Civil investiga as posibles causas da morte dunha muller cuxo corpo aparecía na tarde de onte nesta praia de Reimonde, na parroquia Murada de Tal. O corpo foi atopado redor das 4:30 da tarde de onte por un veciño da zona que paseaba nese momento por o areal. Encontrou un veciño na praia e bueno, pois unha pena, unha traxedia como outras que hai. Despois xa, bueno, as investigacións determinarán o que pasou. Unhas horas antes de atopar o cadáver noutra praia próxima foi encontrada tamén unha documentación. Todo apunta a que se trata da mesma persoa, unha muller de 33 anos, veciña de Oleiros, cuxa desaparición fora denunciada hai uns días pola súa familia. Recibimos a noticia de que desaparecera, de que podía estar por aquí, porque apareceu por aquí unha bolsa ca documentación. Xa se movilizaron o GES e a policía para, bueno, facer un recorrido polo concello, polos sitios que se podía atopar. Á espera da confirmación dese dato, unha vez practicada a autopsia, a Garda Civil xa abriu unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido.